María Supremas, mozas mitolóxicas. Mozas mitolóxicas, sí, de Xan e Guía, publicado por Bululú. Publicanse moitos libros superheróis, de superheróis, que leen mozos e mozas. Pero de superheroínas hai pouca cousa. Sí, pero hai pouca cousa publicada, non significa que non haxa heroínas, heroínas nin deusas, digamos, non? E entón Xan e Guía o que fai aquí é recoller nestes supremas, mozas mitolóxicas, pois todo iso, para que realmente este libro o podan ler mozos e mozas. Non como e que fai, outros. Describe cada a verdade que, o, mira, teño, o eu teño que aventura. Decir que había que aí, sí, hai nas, a ver, Fénix, estamos cansadas de oílo, non? Hai cousas que sí, que vou escoitara moitas veces. Pero, por exemplo, Pachamamá, que é unha é a gran deusa dos incas, que significa nai terra, pois este tipo de mulleres, tormenta, deusa da colleita, dependendo de das distintas culturas pois así temos tamén é certo heroínas. Que teñen distintos nomes, non? Igual que na mitoloxía grega e na romana os nomes son distintos para os deuses que representan o mismo, pois neste caso, mira, por exemplo, falando deso, unha das primeiras que aparece é a deusa Frigg, era a máis importante de todas, a deusa da fertilidade e do amor. Pero resulta que Freya era outra das deusas, o que quere dicir que nin siquiera, é dicir, nos coñecemos unha, non? Que era Afrodita. Afrodita. Pois, dependendo da dependendo da cultura, pois así leva un nome. E incluso pode haber máis dunha, como neste caso, non? Interesante, é moi faciliño de ler, sabes que é moi divulgativo, é simplemente para ter unha idea desas deusas mitolóxicas que están máis esquecidas, non? Que os deusos casi todo o mundo casi coñece o nome, casi sempre os coñecemos, pero casi sempre hai películas, hai libros, hai hai de todo, pero das cando deusas hai moito menos. Cando as deusas son as protagonistas, si, sí, coñeces nomes Atenea, Atenea, sí, Medusa, que Superwoman. Porque quizá tamén é certo que as gregas ou as bueno, son sí, as son as máis coñecidas, eso sí que é de pues hai que decir de todo un que pouco. Aparte do papel que lle dan, bueno, pero as deusas gregas están no Olimpo xunto cos deuses. Cos deuses. Bueno, pois mira, gustanme tamén as ilustracións. Ademais, son unhas ilustracións moi actuais. Si, sí, son máis modernas. Sí. Non pensas actuais, nun libro clásico. Non para nada. Está ben cuidado, gustame moito a maquetación. E sobre todo eso, coñecer as supremas, as mozas mitolóxicas, mulleres mitolóxicas que moitas veces no, descoñecemos ou non lle damos sí, o protagonismo que teñen que ter. María, sempre te digo o mesmo, pode ser para mozos e mozas? Evidentemente, para mozos e mozas, o que falábamos ao principio, para os dous. Para os dous, mozos para os e dous. Mozas, pero digo, tamén para ti sí, e para mí. Por idades, sí. Pero para idades de mozos e mozas, pois xa sabe. Xa te digo que por idades xa te dixen que eu había algunhas que non coñecía, así que... Non, de digo para aprende, ler, claro. Tú nunca, sempre se aprende algo de un libro, pois xa saben. Mulleres mitolóxicas supremas.